A borrasca Ingrid estáse achegando a Galicia e complica moito a situación xa no mar, pero tamén en terra. No mar actívase un aviso de nivel vermello, Demetrio. Sí, estáse notando agora mesmo a forza do vento que vai cada vez a máis. Agora mesmo esta situación na que lles podemos amosar a todos vostedes aquí en Cabo Vilano, en Camariñas, na provincia da Coruña, onde con os refachos do vento están aumentando a súa forza e a situación no mar agora mesmo é esta que poden ver agora mesmo. Estamos en aviso laranxa, pero a situación vai se complicar co paso das horas e a próxima madrugada se activará ese aviso vermello, así que avecíñanse unhas horas moi complicadas. Aquí na ría de Vigo, como consecuencia do temporal marítimo, o transporte da ría foi interrompido desde as 2:30 de onte ata esta mañá. A partir das 7 restableceuse o servizo de barcos que unen Vigo e Cangas e a partir das 9 os que conectan con Moaña, entre Vigo e Moaña. Como ven, arestora o servizo funciona con normalidade, pero previsiblemente volverá a haber alteracións no servizo nas próximas horas porque o temporal empeora pola tarde e xa a partir de mañá con ese aviso vermello en todo o litoral, incluídas as rías baixas. E esa historia da que lles falábamos ao inicio do informativo, os voluntarios de Protección Civil de Ames que se empregaron a fondo para rescatar un can que quedara atrapado polo río Tambre ao seu paso pola ponte Maceira. Pénsase que o animal cruzou por unha pequena ponte que quedou cuberta axiña pola auga e non puido xa escapar. Estaba asustado, estaba buscando unha salida, en canto lle dimos unha salida, pois o can moi agradecido. Xa lles adiantamos que nas próximas horas, coa chegada de Ingrid, a cota de neve vai ir baixando, así que, sobre todo, en Ourense, esa provincia, vanse complicar previsiblemente bastante as cousas. Entre tanto, o foco informativo non está terra adentro, está no mar, onde a situación, Demetrio, tamén se espera que empeore nas próximas horas. Sí, vai empeorar, e iso que agora mesmo a situación xa non é que sexa moi amable. Vimos dun aviso, dunha alerta vermella a madrugada pasada, agora estamos en laranxa e a situación agora xa se nota que se está a complicar con estes refachos de vento aquí á altura de Camariñas, en Cabo Vilano, onde está soprando con moita forza agora mesmo, e a forza do mar tamén se ve con ondas que poderían superar os 8 metros nas próximas horas. Agora estamos, dicíamos, en aviso laranxa, activarase para a próxima xornada, a próxima madrugada, ese aviso vermello que, como dicíamos, nos podería deixar agora mesmo esas ondas superiores aos 8 metros e refachos que se agarda que superen tamén os 100 km por hora. Moita precaución nas próximas horas e non desplazarse se non é estritamente necesario. En a costa a situación moi complicada, como dicíamos, coa frota completamente amarrada. Flota amarrada, xa víamos a intensidade que ten o vento nestes momentos aí con Demetrio, que a duras penas podía aguantarse en pé precisamente por esa intensidade coa que sopra nestes momentos. A cousa, xa lles dicimos, vai ir a peor porque se vai activar esa alerta vermella. Tamén vai ir a peor terra adentro. A borrasca Ingrid vai traer moito frío e neve en cotas moi baixas este venres. A borrasca Ingrid é esta, vai se formando ao longo da xornada dos xoves, vamos a ter o venres xa situado ao norte da Península Ibérica, desde aí vai arrastrar moito aire frío en altura, unha masa de aire polar marítima que ven do sur de Groenlandia que vai afectar a Galicia. Os efectos da borrasca Ingrid axiña chegarán a Galicia e manteránse ata tardiña do sábado. Comezará con temporal de vento, con refachos que poden superar os 100 km por hora en terra e con ondas duns 7 metros no mar. Os avisos vamos empezar os a tarde xa con eses avisos amarelos por vento no litoral en zonas altas, incluso no norte da provincia de Lugo, no norte da provincia de Coruña, aviso laranxa por vento do sur, onde poden superar os 100 km por hora, e teremos aviso laranxa en todo o mar por ondas que estarán en torno aos 5 a 7 metros. Pero o máis destacado desta borrasca será a neve. Agárdanse acumulacións de máis de 20 centímetros na montaña. As folerpas tamén callarán en puntos máis baixos do territorio nos que é menos habitual.
Os avisos por neve van ser na zona de mañá venres. Xa se van ir activando durante a madrugada, esta vindeira madrugada. Será en todo o interior de Galicia, amarelo, por acumulación superior aos 2 centímetros por encima dos 500-600 metros. Iso non quer dicir que non neve máis abaixo, isto estamos falando de acumulacións. E na montaña vai nevar e a súa acumulación será laranxa porque se poden superar os 20 centímetros. Por exemplo, a cidade de Lugo moi probablemente vexamos neve, prácticamente toda a provincia de Ourense, o interior da provincia de Pontevedra, algunha zona do interior da provincia da Coruña e non se descarta que pode haber algún copo na cidade de Santiago. A maior probabilidade de ver a neve en lugares pouco frecuentes será na tarde-noite do venres. Meteo Galicia prevé un descenso da cota dos 400 metros. Un temporal de neve xeo que obriga a extremar as precaucións nas estradas. Tráfico insiste en evitar desplazamentos innecesarios. Un amplo dispositivo de vialidade invernal xa está preparado para actuar se é necesario, Bea. Sí, só aquí en Ourense, ao redor do 40% da rede viaria está por riba dos 700 metros, polo que equipos como este están preparados xa por toda a provincia. A Deputación encárgase de preto de 2.000 kilómetros de viais nalgúns dos puntos máis complicados. Agora están a cargar sal, teñen preto de 800 toneladas preparadas, pero ademais de garantizar a mobilidade viaria, tamén é importante o que nos facemos a hora de coller o coche, como limpalo en caso de que teña neve ou xeo ou como circular polas estradas cando están afectadas. Así poden amencer mañá moitos vehículos. Mesturar auga con alcohol é o mellor xeito de limpar o parabrisas. Nin auga quente, nin facer o que fai moita xente, que rascar, facer un pequeno buratiño e por ese buratiño intentar conducir. É unha temeridade perigosísimo. Mellor din non coller o coche a non ser que sexa estrictamente necesario. Se se fai, consultar o estado das vías, levar o depósito cheo e cadeas ou neumáticos de inverno. Xa o volante, levar sempre unha boa distancia de seguridade co vehículo que nos precede, conducir nunha marcha o máis larga posible, conducir con máxima suavidade. Procurar evitar freazos bruscos ou aceleros bruscos. Se vemos que o vehículo pois que perde adherencia de algunha das rodas, pois é importante manter a calma, seguir con esa velocidade e intentar dirixilo cara a un sitio onde teñamos espacio. Quitaneves como estes están xa preparados para garantir a circulación nas estradas provinciais de Ourense, onde o 40% da rede viaria está por riba dos 700 metros. Xa hai camións situados por toda a provincia, desde aquí desde o Parque Maquinaria botamos apoio, pasar de forma preventiva para ter as carreteras abertas e claro, sobre todo, en zonas onde hai máis afluencia de tráfico. Temos un operativo máis ou menos aproximado de 30 equipos mecánicos distribuídos en toda a provincia para atender ca maior brevedade posible as incidencias que se poden ocasionar. Un equipo humano formado por unhas 60 personas e despois tamén temos a asistencia a concellos. Xunto a eles, os equipos da Xunta e do Estado que se encargarán de despexar as principais vías de comunicación. E mentras lles estamos contando a actualidade informativa deste día, no Telexornal Mediodía estamos moi pendentes do que está a suceder nos Ángeles. Alí, a Academia de Hollywood a anunciar estora as candidaturas á próxima edición dos Óscar, na que Sirat, do galego Oliver Laxe, opta a 5 categorías. Estamos a mosarlles sinal en directo dos Ángeles por unha banda, de Madrid pola outra, onde o equipo da película está a seguir ese anuncio dos nomeamentos. Axiña imos saber cal será o percorrido final de Sirat nos premios máis importantes da industria do cine. Deixamos esa venta aberta, entre tanto seguimos co relato informativo. Colle peso a teoría de que o accidente ferroviario de Adamuz se debeu a un fallo na vía do tren. O propio ministro de Transportes apunta nesa dirección, aínda así aclara que sería un fallo súbito, xurdido na hora anterior ao sinistro. Xosé Manuel. Sí, Marta, Óscar Puente asegura que lle costa moito creer que a causa do accidente estivera no tren Irio e apunta a posibilidade de que a orixe do sinistro estivera na infraestructura, na propia vía. Nese caso, sinala Puente, algo que puido suceder pouco antes de que pasara o tren por ese punto. Dende o sindicato de maquinistas que convocaron folga xeral para os días 9, 10 e 11 de febreiro reclaman máis investimentos. O Partido Popular anuncia que negocia cos grupos parlamentarios para celebrar un pleno extraordinario no que Pedro Sánchez dea explicacións. Tamén pretenden solicitar a comparecencia de Óscar Puente, aínda que o ministro xa anunciou onte que comparecerá no Congreso. Os populares falan de desacción de funcións nas infraestructuras, xa que non se axeitaron o aumento de tráfico que se produciu nos últimos anos.
O ministro decántase xa por unha hipótese. Me cuesta mucho creer que pueda ser el tren, que sea la vía. Es posible, ¿no? Sin duda, ¿no? E que detectaron marcas nas rodas do Irio e tamén en varios trens, pero son os que pasaron na hora previa ao accidente. Tiene que ser algo realmente crítico que no ha dado la cara prácticamente hasta el momento del accidente, ¿no? En todo caso, di, non se debe a unha falta de mantemento e o PP pregúntase. ¿Cómo puede descartar que tenga que ver con el mantenimiento de las vías y a la vez decir que no saben lo que ha pasado? Creen que Puente trata de eludir responsabilidades. Muchos españoles están planteando, ostras, cojo el tren. El gobierno ha contribuido a esa sensación de inseguridad, con ese caos. O gremio dos maquinistas tamén lle reclama ao goberno máis investimentos e que se lles faga caso. No se nos tiene en cuenta para tomar decisiones en seguridad. Nos últimos días informaron de máis incidencias e convocaron ademais varias xornadas de folga. Pro ministro detrás só hai cuestións anímicas. Creo que si el sufle emocional baja y todos nos calmamos, pues bueno, podemos llegar a acuerdos razonables. Ataca a los trabajadores. No sé si alguien tiene otro calificativo que no sea miseria moral. O PP pediu a comparecencia urxente de Pedro Sánchez no Congreso, tamén a do presidente de Adif e a do ministro de Transportes, que de momento non contempla dimitir. Las responsabilidades, pues las que sean necesarias, ¿no? Pero no estoy en eso yo. O PP tamén solicita unha auditoría independente sobre o estado de toda a rede de alta velocidade. Pois os maquinistas teñen claro que faltan investimentos na seguridade das vías e por iso convocan folga. Vai ser na segunda semana de febreiro, os días 9, 10 e 11 de febreiro. Tomen nota das datas porque pode ter incidencia directa se vostedes queren coller un transporte por tren. En Cataluña segue hoxe parado o servizo de proximidade, as rodalíes, porque os maquinistas din que non poden circular con seguridade. A Generalitat abriu expediente a Renfe por deixar a Cataluña sen trens por segundo día consecutivo. 2 días leva a Cataluña sen o servizo de rodalíes e iso ten unha consecuencia, caos de mobilidade en toda a comunidade. A Generalitat abre un expediente a Renfe. Perquè no està prestant un servei que, repeteixo, ha de donar als ciutadans. E non hai servizo de trens porque, pese ao que din o Adif e o Ministerio, lo que Adif dice es que la seguridad está ya garantizada y que se puede reanudar el servicio. Las razones por las que no se ha reanudado no es la seguridad. Os maquinistas non se fían. Puesto que incluso en informaciones que nos transmitieron nos dijeron que todas las líneas estaban operativas y horas después nos encontramos con nuevos desprendimientos y nuevos accidentes en la infraestructura, nuevas deficiencias. Non lles vale o certificado de operatividade que emitiu onte Adif. Dende as 11 todas as partes están reunidas buscando unha solución. Los sindicatos quieren una serie de medidas complementarias. Aquí la voluntad nuestra es que haya un entente entre las partes, entre todos. Que si el sufle emocional baja y todos nos calmamos, pues bueno, podemos llegar a acuerdos razonables. Engade o ministro que as peticións dos maquinistas non se poden cumprir nunhas horas e pídelles confianza. E en medio desta tormenta perfecta no sistema ferroviario español, o ministro Puente insiste na idea de que o AVE a Barcelona debe circular a 350 km por hora. La decisión de poner la Madrid-Barcelona a 350 km por hora no es una decisión coyuntural, sino que forma parte de una idea, de una aspiración de que nuestra alta velocidad siga dando pasos adelante, con independencia de que en ese camino pueda tropezar, como ha tropezado esta semana, ¿no? Gravemente. Non gañamos para sustos, hoxe houbo un novo accidente ferroviario en Cartaxena, Murcia. 6 persoas quedaron feridas cando un camión cunha grúa, cun guindastre que traballaba á beira da liña ferroviaria, invadiu a vía e golpeou o cristal dun dos coches do tren. Os servizos de emerxencia trasladaron os feridos ao hospital, como dicimos, esas feridas eran leves. O sinistro ocorría este mediodía. O tren circulaba por unha vía do Feve e no momento do accidente ían 16 persoas a bordo. Os médicos españois anuncian que van á folga e, ademais, de forma indefinida. A partir do 16 de febreiro pararán unha semana cada mes ata que se atenda a súa demanda de ter un estatuto propio e en protesta contra o borrador do Estatuto Marco que prepara o Ministerio de Sanidade. 2 días antes do inicio da folga, o 14 de febreiro, está convocada unha manifestación dos sanitarios.
Na Consellería de Sanidade están preocupados. O conselleiro Antonio Gómez Caamaño insta ao Ministerio a que dialogue cos médicos, ou do contrario di que se vai resentir a calidade asistencial nos hospitais e nos centros médicos. Temos clarísimo que mentras non se fale con os médicos e se chegue a un acordo con os médicos, isto non vai parar. E máis, probablemente a situación global en España sanitaria vai a empeorar. É moi probable tamén que, con o paso do tempo, a calidade asistencial disminuya, non? Os que van suspendendo as súas protestas son os agricultores e gandeiros. Así amencía hoxe a muralla de Lugo, xa con moi poucos tractores despois de que a noite pasada a maior parte fosen retirándose. En Ourense aínda manteñen as movilizacións. Os grupos políticos galegos reaccionan á parálise temporal do pacto do Mercosur. A Eurocámara aprobou onte remitir o texto do acordo con Mercosur ao Tribunal de Xustiza Europeo. É unha fórmula que pode retrasar algo a súa entrada en vigor, pero a Comisión ten decidido seguir adiante. Nesa liña están os socialistas galegos. Este acordo beneficia ao agrogalego, beneficia a quen produce viño, beneficia a quen produce leite, porque vai exportación de queixos. E é certo que pode haber problemas no vacún, pero están limitadas precisamente no acordo. O BNG ve demasiados perigos nese tratado con Mercosur, tanto que onte mesmo votou no mesmo sentido que Sumar, RC ou Vox. Non apoiamos o acordo do Mercosur porque deixa o noso sector agrogandeiro nunha situación de indefensión e de competencia desleal. Desde o Partido Popular confían nas salvagardas aprobadas en decembro no Parlamento Europeo para protexer o sector agrogandeiro. Non imos a consentir que se aplique o acordo de Mercosur sin ter en conta as cláusulas de salvaguarda que defenden os nosos gandeiros. As movilizacións toman un respiro, pero continuarán, sobre todo logo de que a Comisión Europea insista en que o tratado non ten volta atrás. Ese tratado protagonizou a actualidade esta mañá no Parlamento Europeo. Por asinalo, a presidenta da Comisión Europea afrontaba a votación de moción de censura na súa contra. Superouna. Esa moción quedou rexeitada por 390 votos fronte 165. Marcos. Si Ursula von der Leyen volve a resistir, Marta, reparamos nun dato, supera a cuarta moción de censura en medio ano. A moción votada esta mañá que te referías aquí no pleno de Estrasburgo foi impulsada pola dereita radical de Patriotas, o desta Vox. A razón é o acordo de libre comercio impulsado pola Comisión entre a Unión Europea, como saben, e Mercosur. Finalmente, a Unión de Populares e Socialistas, xunto a outros grupos centristas e liberais, salvaron este novo intento de tumbar a von der Leyen. Por certo, o BNG non emitiu voto nesta ocasión. Marcos, en Estrasburgo son días de celebracións, cúmprense 40 anos da entrada de España na Unión Europea. Exactamente, cambios profundos de forma e fondo os que viu reflectidos o noso país Galicia. Segundo reflicten, como decía, os datos, o noso país, a nosa comunidade, sufriu unha auténtica transformación no plano político, económico e social durante estes 40 anos. O máis visible son as infraestructuras con investimentos, fíxense, de máis de 30.000 millóns de euros. Tamén unha transformación constante no plano social e unha modernización do agro que veu acompañada tamén de axustes duros nalgún momento. O cambio radical multiplicou a presenza de Galicia en Europa. Vemos agora algúns exemplos. O ingreso na por aquel entón denominada Comunidade Económica Europea trouxe unha transformación económica con máis de 30.000 millóns de euros en fondos, pero tamén social do pobo galego. Que conseguiu Galicia? Pois era unha dúbida os fondos estruturais. As infraestructuras de Galicia non se entenderían sen os fondos europeos. Foi incardinala nun estado de benestar. Para os sectores enfocados na exportación, a vinculación con Europa foi fundamental. Tamén para outros sectores como a pesca ou a gandaría, onde o proceso de entrada no novo mundo foi ao mesmo tempo tan custoso como necesario. En ese sentido é certo que foi duro, en moitos casos foi moi duro esa adaptación, houbo peches, houbo abandonos de explotacións, pero era inevitable. A nivel social, a transformación foi veloz, converténdonos nunha sociedade posmoderna que deixa de lado os valores materiais para abrazar valores culturais ou mesmo a idea de gozar da vida. Casi se pasou dunha sociedade tradicional a unha sociedade posmoderna. Adentrada na posmodernidade, Galicia inicia unha nova década na Unión Europea.
E Donald Trump sorprende no foro de Davos co anuncio dun acordo coa OTAN sobre Groenlandia. O presidente estadounidense trasladoulle ao secretario xeral da Alianza que vai negociar dereitos mineiros nesta illa ártica e que non vai discutir a soberanía de Dinamarca sobre Groenlandia. María. Sí, así lo confirmou hoxe mesmo o propio secretario xeral da OTAN a primeira ministra danesa, pero con todo o preacordo anunciado por Donald Trump, o seu contido aínda non se concretou, malia que medios internacionais apuntan a varios eixos como unha maior presenza militar estadounidense, un control das inversións estranxeiras, reforzo da seguridade no Ártico ou un pulso comercial entre Washington e Europa. Tras isto, Trump anunciou que dá marcha atrás nas ameazas cos novos aranceis, pero aínda así a desconfianza persiste entre os aliados. Por iso, hoxe os 27 analizarán esta mesma tarde aquí en Bruxelas nun Consello Informal extraordinario para o que xa está todo preparado ata onde chega realmente este acordo e que consecuencias pode ter no equilibrio xeopolítico europeo. A tensión baixa, pero por si acaso en Groenlandia prepáranse para unha posible crise. O goberno recoméndalle á poboación ter víveres para sobrevivir illados ata 5 días. Donald Trump referíase tamén nas últimas horas á chamada Xunta de Paz creada co apoio dunha vintena de países para resolver o conflito en Gaza. O presidente estadounidense destacou a localización privilexiada da franxa e o potencial que pode adquirir unha vez finalice a súa reconstrución. Trump engadiu que a Xunta de Paz podería estender o seu radio de acción a outras zonas en guerra. Os Reis inauguraron hoxe a edición número 46 da Feira Internacional de Turismo que se celebra ata o domingo en Madrid. México é o país invitado este ano de cifras de récord auténtico, con 10.000 empresas de 161 países. 18 deles, a maioría de África e de Asia, participan por primeira vez. Vestidos de loito polo accidente de Adamuz, Felipe VI e Dona Leticia destacan coa súa presenza a importancia do sector turístico no noso país. Galicia exhibe nesta feira o seu potencial como destino turístico con dúcias de actividades para atraer os viaxeiros que buscan cada vez máis experiencias vitais enriquecedoras. María. E parece, Marta de Arriba, que están cumplindo co seu obxectivo porque, fíxense, no noso stand son máis de 1.000 metros cadrados baixo esta lenda, a nosa lenda Galicia Calidade. Que se persegue? Pois ben, situar a Galicia e continuar situando a Galicia no mapa de España como o mellor destino turístico de calidade. Hoxe os protagonistas, o Xacobeo 2027, o turismo termal de Ourense, o das Rías Baixas ou mesmo tamén o camiño litoral. Estas ringleiras, por qué? Porque todo o mundo quere rematar cun bo sabor de boca, cun sabor axeado de Galicia. Dexeados galegos, hoxe as actividades continúan aquí ata 7 da tarde e aínda teñen tempo, porque mañá máis e a fin de semana aberta tamén ao público. Xornada no Expositor de Galicia para desfacer tópicos. A nosa oferta gastronómica é máis que marisco. Xeados artesanales de Galicia Calidade. A un ano do Xacobeo 27, promoción do Camiño de Santiago, sí, pero estrea tamén dunha nova ruta para coñecer mellor a costa galega, o Camiño do Litoral. Presentación oficial hoxe en Fitur de 1.300 kilómetros que a xente poderá facer en 52 etapas, vai non poder facer andando ou tamén en bicicleta. Un menú completo para atraer o turista que busca experiencias e conseguir ademais que elixa Galicia como destino calquera mes do ano. Son máis de 50 presentacións de produtos e destinos turísticos englobados na marca Galicia e desde logo non se pode perder. Desde a cultura estamos facendo moitos traballos para chegar a xente e sobre todo facer que a xente volva, non? A Xunta presenta este venres a súa campaña centrada no lema Galicia Calidade e co foco no Ano Santo e na oferta astronómica. Pero o presidente Alfonso Rueda xa estivo este xoves no IFEMA para apoiar o sector. E xa temos noticias dende Os Ángeles referidas ao futuro de Sirat nos Óscar. Ten de momento dúas candidaturas, mellor película estranxeira e mellor son. Estamos vendo nestes momentos como están os membros de Sirat
pois posando para a prensa despois de saber que teñen esas dúas candidaturas da Academia de Hollywood para a próxima edición dos Óscars. Irá do galego Oliver Laxe, que está aí no centro desas fotografías, optaba a 5 candidaturas, competirá por 2, mellor película estranxeira e mellor son. Dende hoxe pódense solicitar as axudas para a mellora dos barcos cara a unha pesca máis sostible. A Xunta destinará 6,4 millóns de euros aos proxectos de renovación da frota que fomenten a economía circular, que melloren a seguridade a bordo ou que baixen as emisións de CO2. Calquera interesado ten un mes para presentar a súa solicitude. Que axuden a fomentar pois, a economía circular, a fomentar o valor engadido dos produtos, a mellorar a seguridade a bordo, a esas labores que se realizan nestas embarcacións e tamén para mellorar a eficiencia enerxética e reducir as emisións de O2, o sea, de CO2. Tomen nota tamén se van comprar un coche porque hoxe mesmo arranca un novo plan de axudas que poden ir ata os 4.600 euros. Inclúen vehículos eléctricos, pero tamén os de baixas emisións. En este primeiro día xa se están matriculando coches. Carlos. Sí, Marta, prácticamente todos estes coches entran nese novo plan Reinicia o teu vehículo que entrou en vigor hoxe porque inclúe automóviles de ata 47.000 euros. O plan, como dicimos, entrou en vigor, activouse esta mesma mañá, pero neste concesionario, como de seguro está acontecendo en moitos outros en toda Galicia, xa hoxe mesmo están a matricular coches e que houbo persoas interesadas que, sabendo que ian sair novas axudas, enviaron a documentación con antelación para asegurarse que terán seguro estas novas subvencións. Nos chegamos cedo, pero outros tamén. José entrou neste concesionario preguntando polo novo plan Renova o teu vehículo. Se dá de baixa un coche vello, este pode saírlle ata 4.000 euros máis barato. Al ir alto no tienes que apartar la vista de la carretera. Siempre me ha gustado tener eléctrico, yo vivo en una casa y es factible ponerlo a cargar. Pero claro, los precios de los eléctricos pues no son todo lo bajos que quisiéramos, entonces con el tema de las ayudas pues te anima a venir a comprarlos. O cliente, digamos, galego sabe que por esta fecha hai algo, entón levamos con rebumbio casi desde finales do 2025 en sala dos clientes que veñan, oye, que sabe desde o plan Renova, tal, quero esperar o plan Renova, porque saben que sole haber. Esta vez son descontos directos, o cliente non ten que adiantar cartos, pero o plan ten un orzamento limitado, 3,5 millóns de euros. Por iso, aquí xa empezaron a tramitar hoxe deceas de peticións que chegaran por anticipado. Hoxe metín 4, nada máis chegar, sí. A miña compañeira meteu 6, non sei, pero son multiplica. Y tendría la ayuda de la Xunta. ¿Qué pasa? Que eso va a durar lo que va a durar un caramelo a la puerta del colegio. Sí, la verdad que sí, es una oportunidad. Bueno, me está dando la información ahora mismo, pero claro que sí. O Goberno Central anunciou que tamén sacará un novo plan de axudas, pero de momento non hai data concreta. E falando de mobilidade, a de mañá vai ser unha xornada de novo difícil para moverse en transporte público se vostede vive na provincia da Coruña. Hai convocada folga. Os sindicatos manifestábanse esta mañá para pedirlle á patronal que retome a negociación con eles e a Xunta reclama que se cumpran os servizos mínimos porque nas últimas xornadas non se cumprían. Sobre todo, que haxa o transporte escolar e o que conecta cos hospitais respectando os servizos mínimos. E moita atención, tamén outro aviso que acabamos de coñecer, derivado da borrasca Ingrid, que se prevé vai entrar nas próximas horas na nosa comunidade. Vanse suspender as clases este venres, mañá, en toda a provincia de Ourense, no sur, centro e montaña da provincia de Lugo. Tamén no interior de Pontevedra. Lembremos que hai un aviso por acumulacións de neve de máis de 5 centímetros. Tampouco haberá, lóxicamente, nin transporte escolar, nin servizo de madrugadores nos centros. Así que suspéndense de momento as clases na provincia de Ourense.
Un home de 36 anos mata o seu pai e ataca e deixa ferida de gravidade a súa nai. Foi en Fuenxirola, Málaga. O agresor, fillo das vítimas, faleceu despois do ataque. Tirouse dende o balcón da vivenda. Caeu no patio de luces do edificio e perdeu a vida no acto. A nai do presunto agresor permanece ingresada no hospital con feridas de arma branca. Supostamente foi acoitelada, como dicimos, polo seu fillo. A Policía Científica analiza o lugar do crime, que puido correr en presenza ademais do outro fillo que tiña o matrimonio. En Adamuz seguen os traballos para dar coas dúas persoas que aínda se dan por desaparecidas no accidente e tamén para acabar de retirar os vagóns sinistrados. Completouse xa a identificación das 43 vítimas mortais e empezan a organizarse os funerais, a maior parte deles na provincia de Huelva. A Garda Civil, coa axuda dos cans especializados, continúa realizando batidas e rastrexos na zona do accidente, porque as cifras aínda non cadran. Son 45 as desaparicións denunciadas e ato de agora só 43 as localizadas. A vez que se fai esta busca, posible tamén o labor de retirada dos vagóns. Este xoves toca seguir cortando en cachos o terceiro vagón do Albia para poder sacalo. Ao mesmo tempo, os equipos de criminalística seguen recabando datos para concluir os atestados. Segundo algunhas fontes, levan rexistrado xa máis dun 100 de achados. Algúns, como esta peza da base dun vagón, a case 300 metros do lugar do accidente. Entre tanto, en moitos lugares empezan a organizarse os funerais das vítimas. Os equipos forenses completaron xa a identificación de todos os restos achados. 27 das 43 vítimas mortais confirmadas son da provincia de Huelva. No medio de tanto loito, a nova positiva do día puxo a boro o can dunha das viaxeiras feridas no accidente. A partir de que a familia pedira axuda para buscalo, organizouse un gran dispositivo de voluntarios con ese fin. Quiero que se sepa que es por primera vez en muchos países que después de un accidente se busca a un animal de compañía que nosotros consideramos nuestra familia. Queremos que esto cree precedente. Esta mañá a familia celebraba o reencontro e agradecía a axuda que o fixo posible. E atendan a esta historia de terror nun narcopiso de Santiago. Prisión para un suposto camelo por secuestrar e torturar durante días a un dos seus clientes. Non é a primeira vez que fai algo similar e hai 3 persoas máis investigadas como cooperantes. Detrás das cortinas agochas a Casa dos Horrores, un inferno para un toxicomano que pasou varios días retido polo seu camelo antes de que o liberara a policía. Os coches de Policía Nacional, máis un camuflao, estaban aí facendo como guardia dentro na porta. Aparcados encima da acera, vindo os policías nun portal, como custodiando o portal ou que non entrara nadie. Tamén houve unha ambulancia para evacuar a víctima con golpes por todo o corpo. O seu verdugo mallou nel con sadismo. Non trascendeu quen deu aviso, pero antes de que chegaran as patrullas, 2 homes golpearon en varias portas buscando un secuestrado. Os veciños nin se decataran, nin viron, nin escoitaron, ou quizás sí, pero como tantas veces. Denunciamos isto porque está ao lado do instituto, que nos traía problemas. Xa vindo a policía leválo detenido, pero queda... No portal non hai parada, día e noite. Xente que están pola calle, por aí, velos aquí a tocarlle a porta, entón abrelle a porta e dalle a mercancía. Non sei que pasou con un, e colleu ele e tirou-no na calle. Fora de cámara, outra veciña conta outro episodio violento que viviu en primeira persoa este verán doutro toxicómano que se librou do mesmo polos pelos. Fuxiu polos tellados, entroulle na casa pola parte de atrás, pedíndolle que chamara a policía. Díxolle que o querían secuestrar. Todo apuntaba a un deses problemas habituais no submundo das drogas, pero esta vez a xuíza mandou o suposto camelo a prisión por detención ilegal e por un delito de lesións. Tamén investigan 3 persoas máis por suposta colaboración, unha é unha muller, posiblemente a que hoxe seguía contestando o telefoniño desa Casa dos Horrores. E un incendio calcinaba por completo o segundo andar dunha vivenda habitada e unha terraza cuberta no barrio de Lavadores, en Vigo. Aínda se están investigando que o causou, pero o lume puido ter relación co tiro dunha cociña de leña. As lapas estendéronse rapidamente e deixaron gran parte da vivenda completamente inservible. Horas despois do incendio, Juan comproba resignado os danos na súa casa. Unha vivenda de 2 andares, a parte de arriba quedou completamente calcinada e inservible. Isto a maioría xa non vale. Está doblado, habrá que meter novo. Que tiña ventanas, que tiña unhas ventanas aí postas, marchou todo o garaxe. Olle unha forza o lume,
que derretiu todo, cando nin a porta desapareceu, as ventanas tamén. 4 dormitorios e unha terraza cuberta, todo quedou reducido a cinzas. Deu a voz de alarma o fillo de Juan e de Rosa, que dormía nun destes cuartos. Tivo que ser atendido porque se queimou ao saír da casa. En ese momento baixou un rapaz, gritando e tal, que está ardiendo a casa, que está... Como está ardiendo a casa? Ti que dices, rapaz? Chamos con un pouquiño pelo, un chisquiño así aos dedos das mans, os brazos a salir para amarrar a porta. Os danos materiais son cuantiosos, quedaron ata sen roupa. E os veciños me foron dando algo de roupa e calzado, porque o meu fillo non lle quedou nada, e as miñas fillas tampouco, a miña neta tampouco. A Policía Nacional investiga a orixe do lume, eles pensan que puido ser o tiro da cociña de ferro. Esta mañá comezaban a retirar os coches do garaxe incendiado esta semana na Coruña, ese garaxe de 5 andares. O lume afectoulles a varios vehículos e obrigou a pechar unha das plantas do aparcadoiro. A policía continúa nestes momentos investigando o como e tamén o porqué se orixinou ese aparatoso incendio. 2 persoas quedaban feridas tras chocar 2 coches na Coruña, na autoestrada AP9. Na zona houbo retencións porque o acceso no que se produciu o choque estivo cortado case 2 horas. Contra o mediodía, a circulación quedou restablecida. Utilizar as plazas de aparcamento tamén como rochos é unha práctica moi habitual nos garaxes comunitarios e unha fonte de conflitos entre os veciños. A lei que regula os usos e os dereitos non é moi clara, así que é fundamental recorrer os estatutos de cada comunidade para saber que se pode gardar ou non nunha praza de garaxe. Creo que hai que darlle a cada servicio o que é. Se é unha plaza de garaxe, é unha plaza de garaxe, non é un trasteiro. Invadir espazos comuns e utilizar a praza de aparcamento como se fosen un rocho son prácticas comuns en moitos garaxes comunitarios. Sí que pasa, no meu garaje pasan esas cousas. Pódese atopar de todo. Incluso congeladores. Isto é unha fonte de conflitos entre a veciñanza. Sempre hai males entendidos, que se eu non importa deixar o coche 10 centímetros máis alá da liña, que sí que a min me estorban eses 10 centímetros. Segundo a lei, cada praza é un elemento privativo e o propietario ten dereito exclusivo sobre o seu espazo delimitado sempre e cando non prexudique a terceiros nin altere a división horizontal. O que non hai é unha prohibición expresa sobre o almacenamento de obxetos a gas que poidan causar danos no edificio. Así queda reflectido no artigo 7.2 da Lei de Propiedade Horizontal e nel se amparan as aseguradoras en caso de sinistro. No 100% das pólizas, na letra pequena, pon que se hai enseres inflamables, aceites, caixas de cartón, todo, pois, en caso de siniestro, a responsabilidade civil dese seguro pois non cubriría os daños dese sinistro, claro. É por iso que cada vez máis comunidades deixan especificado nos seus estatutos a prohibición expresa de almacenar calquera tipo de obxecto na praza de aparcamento. Acórdase non deixar cousas incendiarias, muebles, esas cousas témolo prohibido. As botellas de auga reutilizables poden acumular ata 40.000 veces máis bacterias que un váter. É unha información sorprendente que nos fai reflexionar sobre outros obxetos ou espazos que poden ser tamén focos das bacterias. Nuria. Sí, Marta, porque vivimos rodeados de bacterias, pero é certo que hai lugares onde as atopamos en maior número, por exemplo, en espazos públicos, por exemplo, nestes lugares, os pomos das portas dos bares e das tendas, tamén nos ascensores ou nos carros dos supermercados. Pero o que de seguro lle sorprende é que esas bacterias atopámolas tamén nas botellas reutilizables, estas botellas que están tan de moda. Se as usan, saiban que deben lavalas ben, mellor con auga e xabón, e se poden con auga quente, porque senón poden ser un foco importante de risco para a saúde. As botellas de vidro ou de aceiro inoxidable son as máis recomendables para reutilizar, son máis hixiénicas, pero hai que lavalas e non abonda con enxaugalas un pouco. Si haces eso, estás bebiendo agua con 40.000 veces más bacterias que la tapa de tu váter. Confirmámolo no laboratorio do Colexio de Farmacéuticos de Ourense, onde nos explican que as botellas reúnen as condicións ideais de humidade e temperatura para a proliferación das bacterias.
Vamos bebendo a morro, entón vamos contaminándoas todavía máis, porque hai restos de comida, saliva, entón temos bacterias. Pero non só as botellas acumulan xermes nos espazos públicos, centros de traballo e nos propios fogares hai focos de bacterias, desde interruptores ou tiradores das portas a teléfonos móviles ou mandos a distancia. Y lo tengo plastificado y de vez en cuando lo cambio. El estropajo, ya en principio la escoba. Un horno, si no lo limpia, puede coger muchísima bacteria, y la nevera igual. Dentro de la nevera, cuidado con lo que tenga en la nevera. Hixiene e desinfección son os métodos principais para combatelas, tamén repoñer os utensilios de uso frecuente, como os cepillos de dentes. Cada certo tempo, pois sí que é conveniente tiralos á basura e coller uns novos. Esterilizar bien as cosas, temas como cucharas de madera. As máis comúns son enterobacterias que poden provocar problemas digestivos e mal alento. É un tipo de biopsia mínimamente invasiva baseada na análise dos fluidos do corpo humano, pero con resultados moi bons para detectar o cancro en estadios moi iniciais. Santiago é referencia neste campo. Son xa 11 anos reunindo en Santiago expertos en biopsia líquida de todas as partes do mundo, unha aposta en común dos avances desta técnica de oncoloxía cada vez máis sensible para detectar información do cancro cando circula polos distintos fluidos do organismo, porque ás veces o sinal en sangue é moi baixo. Tenemos una charla enfocada a cómo el estudio de la bilis, otro tipo de fluido alternativo, nos puede ayudar a detectar tumores pancreáticos. Apoiada agora pola rapidez de procesamento que ofrece a inteligencia artificial, a biopsia líquida é especialmente útil para detectar a enfermidade mínima residual, para saber se tras unha cirurxía de aparente éxito quedan no organismo células tumorais que puidesen provocar unha recaída. A seguir insistindo en que é necesario aumentar e acelerar a introducción da enfermedade mínima residual e vanse presentar no simposio datos realmente asombrosos. Un encontro onde a clase médica reivindica máis investimento en investigación e un aumento no uso clínico desta técnica ligada á oncoloxía de precisión. Non se esquezan que mañá, por mor do paso da borrasca Ingrid en Galicia, vanse suspender as clases en toda a provincia de Ourense, na montaña, no centro e no sur da provincia de Lugo, e tamén no interior de Pontevedra. Lembramos que hai un aviso por acumulacións de neve de máis de 5 centímetros. Tampouco haberá nin transporte escolar nin servizo de madrugadores. E suspéndense tamén as actividades de exterior en todo o litoral galego por causa da alerta que se activa no mar. E precisamente amosámoslles esa faciana perigosa grazas ás nosas cámaras. Poden vostedes comprobalo en directo en calquera momento. Esta imaxe levaríanos, e agora está bastante borrosa, ben é certo, ata Muxía. Xa lles digo que as ondas neste momento están a superar xa os 8 metros de altura no litoral atlántico. E falolles dese limiar que xa é vermello. Sen embargo, o nivel de momento aguanta ata laranxa ata esta madrugada. E desta banda vemos esas zonas de montaña, unha das zonas nas que efectivamente mañá non haberá clase, que son esa montaña de Lugo. Ali, a acumulación en centímetros durante toda a xornada será de 20 centímetros. Vemos o que vai pasar esta tarde co paso desa fronte que trae Ingrid por diante, deixará precipitacións na comunidade especialmente intensas na parte máis oeste da provincia da Coruña e na provincia de Pontevedra. Ollo porque xa a tardiña, a última hora, unha vez que pase esa precipitación, comeza a caer a cota de neve, 2.200 ata os 800 metros xa durante a madrugada, e seguirá en descenso. En canto ás temperaturas, pois falamos deses valores que falan de 13 graus na Coruña que non chegaron, e por suposto tampouco eses 14 de Vigo, temperaturas que neste momento están a ser baixas a pesares desa circulación de sur que empurra a precipitación e encárgase tamén de empeorar esa situación marítima. De todo con detalle falamos en canto rematen os deportes. E outra borrasca, Harry, golpeou con especial forza o Mediterráneo e deixa imaxes como estas en Grecia, onde morreu unha muller despois de ser golpeada por un coche que arrastrou a auga das chuvias torrenciais. Ademais, a neve e os fortes ventos deixan dúcias de familias evacuadas.
Marchamos ata a China, onde acaba de comezar o Festival dos Farois, un espectacular evento cultural que marca a fin do Aninovo chinés, unha exhibición de farois coloridos ao longo do río que combina tradicións milenarias. Con esas fermosas imaxes marchamos ata mañá, teñan moito coidado co tempo.